Tratar de dar resposta á falla de chan industrial no municipio é unha das principais prioridades do Executivo boirense. O único polígono existente no municipio, o de Espiñeira, tanto na primeira fase como tamén nunha posterior ampliación, conta con toda a súa superficie vendida. De aí a necesidade de traballar nun novo proxecto que resolva a falla de espazo para o asentamento empresarial no municipio. E poder contar en Boiro con un novo terreno industrial, porque temos que ter en conta que actualmente non existe. O sea, actualmente as empresas estánsenos marchando, literalmente. Están indo para onde existe terreno industrial, como é Rianxo, como é Puebla, ou como xa ten avanzado Ribeira, un novo polígono industrial. O novo polígono está proxectado na zona de Vista Alegre, na súa maioría en terreos comunais, ben comunicado, a carón da autovía do Barbanza. Constaría dunha superficie total de máis de 340.000 metros cadrados, que incluirían espazo industrial, zonas verdes e outros equipamentos. Incluso menos custes a nivel de comunicación vial, porque xa está moi adiantado, está xustamente nunha das salidas da autovía, co cual o que hai que facer urbanísticamente en cuanto a viales é moi pouco, e, bueno, os argumentos que nos deron os técnicos que estiveron traballando en esta ubicación, bueno, pues, sirven para indicar que é un dos mellores terreos que podemos contar para levar a cabo este proxecto. O Concello é sabedor das enormes dificultades para leválo adiante, debido fundamentalmente á actual conxuntura económica, xa que precisaría dun alto investimento. De aí que valore a posibilidade de ir desenvolvendo por fases. A nosa idea é facelo, como digo, de forma escalonada para poder ir dando solución ás demandas que nos chega desde o empresariado e que así tamén económicamente sea factible para as administracións que teñen que soportar esta carga e sacar este proxecto adiante. O Goberno boirense traballa arreo para que o proxecto sexa unha realidade o máis axiña posible. A proposta, unha vez avaliada polos técnicos, seralle trasladada nos próximos días ao sector empresarial da localidade para coñecer tamén a súa postura ao respecto, para posteriormente iniciar un período de consultas noutras administracións á procura de financiamento para poder leválo adiante.